Bueno, pois esta é o pobo no que apareces na versión beta do Señor dos Anéis. Comezamos co persoaxe, co carácter. Podemos basicamente modificar toda a súa apariencia en un estilo moi parecido ao que ten Second Life. Cambiar o pelo, cambiar a vestimenta, cambiar toda esta situación. Vemos moitos outras personaxes que están conectadas online. Polo momento na versión beta, digamos, toda a interacción con outros usuarios, como este, por exemplo, que está correndo, eh, retrasa bastante ou atasca bastante o que é o movimento por este mundo virtual. Que ten moitas características dos típicos xogos de rol. Por exemplo, Did esta é you unha need tenda something? de compra de armas, representado por un hobbit. Ao lado tamén hai un ferreiro. Podense comprar diferente tipo de materiais. O mundo en xeral está relativamente ben definido, aínda que hai unha interpretación bastante libre das ideas que tiña Tolkien con respecto a Terra Media. Observamos que hai moitas personaxes, a veces crea bastante confusión toda a presencia de personaxes, sobre todo todos os rótulos que podemos atopar. Aquí saímos do poboado, que parece que ser unhas dos lugares ou dos grandes destinos para a exploración. O mundo aínda non o explorei na súa totalidade, é bastante grande polo que se pode ver. É dicir, un pode pasar horas e horas percorrendo o mundo e facendo misións, aínda que o que son os argumentos non están moi ben traballados. Unha das formas de ir gañando un pouco de experiencia, sobre todo cando aínda non tens misións, é loitar contra facer prácticas de loita. Este sería un caso moi típico, este é un lobo. Entonces, pois, ti ganas uns pouquiños puntos de experiencia a base de loitar contra o lobo. O mecanismo de loita non son moi pródigos en explicar o que son os movimentos que pode facer a personaxe. Son relativamente limitados. Non dá moito xogo, aínda que todo parece indicar, como vedes en rezar de baixo, que digamos, o teu mecanismo de pelexa ou de loita se pode enriquecer con bastantes características a maiores. Agora nos estamos desplazando ata unha especie de templo que se pode ver aí ao fondo. Este templo, pois, está bastante ben definido. Polo camiño vemos outras moitas personaxes. Observamos como se atasca un pouquiño o motor gráfico. Se está utilizando unha tarxeta de Nvidia, unha tarxeta que debería manexar este tipo de gráficos sin ningún tipo de problema, pero en parte debido a interacción co servidor do Señor dos Anéis. Aquí observamos como nos acercamos o templo. As texturas están relativamente definidas. Aí, como podedes ver, por exemplo, o que son esa arquería non ten prácticamente relevo con respecto ao muro. Eu creo que lles falta, o aparato gráfico non é especialmente espectacular. Por outro lado, moitas veces non queda máis remedio con este tipo de xogos en liña, que tampouco podes ter un aparato gráfico moi grande. O que pasa que, bueno, cando descargas a beta, descargas 3 gigas e medio de información, é dicir, moitísimos datos que quizáis se podrían ter aproveitado para unha visión máis espectacular do Señor dos Anéis. Continuamos avanzando. O máis interesante quizáis é o feito de que trátase dun mundo online bastante baseado, ou polo que parece bastante baseado na obra de Tolkien, aínda que en realidad é unha interpretación bastante libre. O interesante é todas as posibilidades e asomo de liberdade de que moitos dos que limos a Tolkien de pequenos nos podemos encontrar con a posibilidade de explorar o seu mundo directamente en 3D. E iso interesa.